Os axóuxeres. Axeitar. Imos facer unhas figuras con pezas de madeira. Fixádevos ben e procurad adiviñar que figuras son. Parecerache mentira, pero non vexo a figura. Ten paciencia, xa verás. Fixemos unha ponte. Imos con outra. Mira como se move. Parece magia. Fixemos un barco. Moncho. A punto. Imos xogar a unir os puntos. Poñémolo un, o 2, o 3, o 4, o 5, o 6, o 7, o 8, o 9 e o 10. Pois veña logo. Empezamos dendo 1 ata o 2. Imos aló. Ben feito. Agora do 2 ao 3. Moi ben. Do 3 ao 4. Perfecto. Agora do 4 ao... Ei, que vas mal, borra iso. Agora sí, a modiño. Do 5 ao 6. Así. Do 6 ao 7. Do 7 ao 8. Moi ben. Do 8 ao 9. Ben feito. Do 9 ao 10. Xa estamos rematando. Do 10, imos outra vez ata o 1. Moi ben. É un cepillo de dentes que debedes usar todos os días para ter a boca sá. Cepillo de dentes. Os axóuxeres. Corta e debuxa. Para este xogo necesitamos unha bufanda amarela, unha pelotiña de goma espuma de cor vermella. Necesitamos tamén unha tea azul, varios moldes pequenos para facer biscoitos, un gorro de baño gris, dúas pelotas de ping-pong cun punto negro pintado. Fannos falta tamén 2 pratos de plástico de cor vermella, un cordón de zapatos de cor rosa, un pouco fío negro para recortar e, por último, unha esponxa de baño de cor amarela a que lle cortamos un anaco. E con todo isto xa podemos empezar. Coa tea de cor azul, facémolo ceo. E coa bufanda amarela, facémolo chan. A esponxa recortada fainos de queixo. Co gorro de baño gris, facémolo corpo. A boliña de goma espuma vermella fai de nariz. Os moldes pequenos para biscoito
serán as cuncas dos ollos. E as pelotas de ping-pong co punto negro pintado irán dentro. Co cordón de zapato rosa facemos un rabo longo e revirado. E cos dous pratiños vermellos, unhas orellas grandes. Para rematar, cuns anaquiños de fío negro, facemos o bigote. E xa temos un rato a piques de comer un anaco de queixo. Adiviñas. Ola, amiguiños. Imos cunha adiviña. A ver se a sabedes. No medio do mar hai unha negriña. Non come nin bebe e sempre está gordiña. Se está no medio do mar, pode ser un peixe. Ai, se cadra desta vez tes razón, Roy. Pode ser. Habría que saber que peixe é. Pois algún que estea ben gordiño. Ou que sexa moi grande. Que sexa ben grande, pero que non coma moito. Rapaces, non pensedes en peixes. Non teñen nada que ver coa resposta. Seguide dándolle voltas. Xa sei, unha bandeira pirata ben grande. Claro, as bandeiras nin comen nin beben. Hoxe estás inspirado, Roy. Porque son listo. Bo, este cada vez está peor, eh? Ainda non cantes vitoria, amiguiño. Non ten nada que ver cunha bandeira pirata. Veña, seguide pensando que aínda tedes tempo. Tempo. A resposta correcta é a letra A, porque está no medio da palabra mar. Que difícil era.